todas, hola a todos, benvidas, benvidos a un novo vídeo. Pois no vídeo de hoxe traio unha casiña de 3 plantas. A verdade, a idea inicial era como facer unha cabaña estilo rústico, así, pois como incluso con colinas ou pequenas montañas, así moita vegetación, pero, ao final, con todo o traballo que me costou de decidirme como iba a ser o plano, pois creo que se fun construindo así un pouco sobre a marcha. Porque, a verdad, a decisión de como poñer as habitacións, como distribuir, pois como que non me daba saído, non me daba gustado, e aparte, pois parecime que quedaba todo moi estreito, que non iba a quedar ben, que non iba a ser moi funcional, e así quedou. Pero, penso que ao final aínda quedou bastante cookie. Tamén, pois, fixen un soto, que, claro, que a idea non era facer unha casa de 3 plantas para arriba, senón que houbera un soto, porque a verdade tampouco é que utilice moito esa función, e apetecíame probala. Ao final creo que quedou bastante ben. Así, sí que é un pouco raro, quizáis, que haxa unha parte onde se poida estar moito tempo da casa, porque vai ser como así un salón cunha pequena parte de oficina, así, ou para traballar o estudio, que ten un ordenador, porque, como todos sabemos, ter un ordenador é vital neste xogo. Se vai xogar, a ter unha familia, e así. Senón, pois, a verdade, tanto ten. Pero, gústame poñelo. Que máis que estaba dicindo que xa me perdín? Pois, iso que... xa me acordo. Que sí que é un pouco raro, quizáis, ter unha parte da casa que é así un salón no que realmente se pasa moito tempo sen ter ventás, pero, non pasa nada. A veces hai que cambiar, e neste caso, pois temos un salón sen ventanas. Pois como podedes ver tamén, atrás ao fondo teño un montón de cousas, porque, antes de comezar a gravar, pois estiven así collendo algunhas cousas do menú de depuración, porque senón despois é un coñazo, así que collín así varios de cada, por se acaso quería repetir, porque, senón para andar a buscar despois, de arriba para abaixo, perdo un montón de tempo e xa me desespero. E logo, por fin, cando conseguín decidirme máis ou menos por como iba a ser o plano. Agora que xa decidín así un pouco máis como ia ser, creo que quasi o plano final, porque o plano da casa. Vai chorrada que acabo de aclarar iso. Pero, agora que decidín así como ia ser, xa empecé coa decoración. Iso, pois, tons marróns, tons claros. E a verdade, pois vai ser unha casiña, un sitio moi simple, que como moito collerían, como moito non, realmente collen solo 2 sims, porque ao final ten unha habitación. Así que vou facer tamén ao lado da habitación un sitio como para un rincón para ler. Vai haber aí un pequeno sofá que estou poñendo agora, con a estantería. Sí que pensei en poñerlle unha tele aí, como se fora esa parte a salita, pero como puxen o soto, pois ao final a televisión vai estar no soto. Aí estou colocando, e agora estou colocando a estantería. Moi importante ler. E non estar seguido aí pegado á pantallita. É que estou xa comezando un pouquiño co soto, que creo que é o que vou decorar agora todo. Así, o que pensei foi decidín así un punto de inspiración para os sims que viviran, ou o sim que vivira a persoa desta casa, que, puxen 2 fotos, así que asumo que ao final decidín que era unha parella, que heterobásica. Pois decidín que ia ser unha parella que lle gustaba viaxar, que a mellor agora xa son un poquinho máis maiores, e que decidiron pois vir aquí para esta casiña un pouco máis pequena, entre comillas, porque, non deixa de ter 3 plantas. O salón é bastante grande. Pois así, cando están retirados, deciden vir para este sitio e teñen aquí, pois todas as súas postais, os libros. Teñen tamén, un violín, teñen así música para entreterse.
Bueno, a verdade, quizáis agora pensando, non teria sido a mellor das ideas ter posto unha chimenea na vida real, no soto. Pero bueno, vin aí que oportunamente collera esos tubos no menú de depuración e pois imos finxir que por aí podría salir todo o fume da chimenea. Pero bueno, afortunadamente isto é un xogo, non é a vida real. E agardamos que os Sims que vivan aquí non morran asfixiados. Nunca se sabe, porque é moi fácil prender lume. Unha vez morreume unha electrocutada, morreume un Sim electrocutado arreglando un ordenador. Rollo un segundo e paf, morreu. Así que, pois bueno, nunca digas nunca. Tamén puxen así moitos libros, cadros ou decoración que me inspiraban así un aire máis antigo, máis vintage. Ese baúl, pois, bueno, como non teño o pack, que non sei cal é agora, non me acordo, que ten maleta, pois decidín que ese baúl ia ser a maleta deles. Pois como é o meu vídeo, imos entrar todos na fantasía e finxir que iso é unha maleta. É que, bueno, pois sempre teñen aí como lista ao lado das súas postais por se acaso les volve a entrar a gana pois de facer unha pequena viaxe ou unha pequena escapada, van ver a familia ou amigos ou pois iso. O que se apetece que para iso están retirados. Agora que estou coas paredes, pois sí que tamén me costou un pouquinho decidirme se por un corsolo, unha corsola ou papel de parede e ao final, bueno, pois ese papel de parede que si a parte baixa blanca e por arriba ten os debuxos así como marróns, foi o que me pareceu máis adecuado para esta casiña. A verdade, así ten como un aire antigo, pero non tan antigo. E, bueno, a verdade, como tampouco sei moi ben como utilizar papéis de parede, pois mira, hai que arriscar. Se fun capaz de facer un soto sen ventás e poñer unha chimenea, pois tamén son capaz de poñer papel de parede. É cho que hai. Todo malo sexa iso. Si que agora que estou vendo en perspectiva, quizáis me quedou un pouquiño marrón de máis todo. Quizáis facía falta así algún toque de cor, pero bueno, non sei, se iso algún día xa poderei revisitar e poderei refacer as miñas. Aquí na entrada, pois a verdade sí que me costou un pouquiño decidirme sobre que moble poñer. Ese como que me parecía que lle quedaba ben, pero logo as cores como que non me acababan de convencer, a verdade, que non me parecía que quedaran ben, realmente ben coa parede, co aire da casa, e ao final pois acabei collendo unha encimeira de cociña, que, pois mira, eu penso que lle quedame ben aí igual na entrada. Ai, mira, aí puxen un toque de cor, verde. Pois mira, sí, pareceme que lle quedan moi ben. E agora que o vexo tamén, pareceme que queda raro aí os tubos, pero bueno, puiden ter posto fora como se fora unha saída de aire. Seguro que había algo no menú de depuración que podía simular que por aí escapaban os fumes, non que iban todo polos tubos e que por aí saían. Teño que facer outra construcción así utilizando temas e tubos, así algo máis industrial. Quizás para o seguinte vídeo. Bueno, pois a verdade non queda moito máis que dicir desta construcción, porque logo, bueno, sí que para a parte de fora sí que estuven aí un pouco dudando sobre a cor das ventás, onde poñer ventá ou non, pero bueno, e tamén sobre a cor que ia ter por fora, porque claro, era porque unha cabaña, claro, é máis ben madeira, máis ben pedra, vai ter unha cor, vai ser branca, vai ser gris. Entón, bueno, pois claro, aquí ao principio estou poñendo en tons escuros as ventás, quixen poñer dúas cores, pero a verdade non sei que parecía iso, unha cebra descolorida, e ao final optei por unha mistura de pedra coas taboiñas. E creo que me quedei con esa cor verde. Sí, creo que sí. Bueno, xa veremoslo en breves. Pois na parte dianteira sí que puxen pedriña, ao final cambiei a cor ás ventás. A verdade, ese ton de verde que ten a casiña gustame moito. É un verde así, non sei, pareceme que non se fai moi cargado. Creo que está ben, incluso para fora, pero iso, que non che
destaca demasiado, que fai que a casa este rara. E logo, bueno, logo tócame arranxar aí todo o que está detrás no do menú de depuración, que creo que a metade das cousas acabei por por quitalas porque, bueno, creo que me emocionei un pouquiño collendo cousas, plantas basicamente, flores, pero, bueno, mal non creo que quedara. Si que non lle puxen ao final as pequenas montañas ou colinas, pero creo que quedou así tamén igual un aire de cabaña no medio así dunha zona de moita vegetación, así medio illada. E a verdade, esas árbores que teñen así o tronco máis longo pareceme que están moi ben, ese que estou movendo aí. Porque, claro, como que dalle así un aire máis máxico, non sei, así máis guai. Creo que teño que utilizar a máis. A ver se consigo facer algo así un pouco máis chuli utilizando ese árbore. E nada, que estou finxindo que esos paus son columnas, porque ainda non descubrín a maneira, viño facer a xente, pero ainda non descubrín como subir as columnas, parece moi sinxelo, pero non, porque, bueno, a mí non me sabe, será que son eu moi torpe, non o sei. E pouco máis, xa estou colocando aquí como vai ser o tellado, e listo. Unha ventanilla máis, porque, bueno, no baño sempre se deben ter ventá para que non colla humedade. E xa está. Agardo que vos gustara esta construcción e vémonos no seguinte vídeo. Chao!